Nesta época de máscaras e troula, a Asociación Provincial de Hostalería ponlle sabor á Ribeira Sacra co Estase Cocendo 2020. Unha campaña que durante as fins de semana servirán o cocido en menús etapas excepcionais, almorzos saludables, merendas especiais, paquetes turísticos, aloxamentos, e realizarán descontos e promocións nas noites de troula. Un paquete gastroturístico con ofertas especiais en 60 establecementos da comarca. Olla ferroviaria, pizza de lacón, almorzos saludables, merendas, visitas a adegas, viaxes en catamarán, etc. Tamén hai programadas actividades de ocio pola zona, como visitas gratuitas por Monforte cada sábado, un cocido de meigas con actuación de batucadas e obradoiro para nenos, e rutas en moto e a cabalo. Todo para elexir nestas datas festivas este paraíso natural como destino e ser un motivo máis de reclamo para unha zona que aspira a ser declarada Patrimonio da Humanidade pola UNESCO, un obxectivo que comezou no 2011 por iniciativa da Deputación de Lugo, colaboradora tamén nesta iniciativa. O que se está cocendo na provincia de Lugo é unha dinámica de traballo moi positiva, na que a colaboración entre a administración e a empresa privada, como ocorre neste caso, entre os eidos da cultura e da hostelería, leva a xerar dinámicas que atraen a visitantes na busca dunha receita da que escoitaran falar, ou que lle recomendaron, ou dun bo plato de tempada, en este caso, como é o cocido. O Centro do Viño de Monforte foi o lugar da presentación desta cita que sempre conta coa imaxe de figuras relevantes da comarca. Esta vez será o piloto monfortino Eduardo Iglesias quen estivo presente coa súa moto recentemente chegada do Rally Dakar. O deportista colle o relevo así, o actor Monti Castiñeiras, e cólgase a medalla de compadre do Estase Cocendo 2020. Para mí é un orgullo. Curiosamente, eso do cocido decía, se me dicen fai un mes, estaríamos falando de estar desexando chegar a este caso a Monforte e poder disfrutar dun bon cocido. E o que tamén me gustaría que toda a xente animala un pouco a participar nestas xornadas. As xornadas e actividades arrincarán este sábado e desenvolveránse ao longo de todo un mes. Estes días, os hotéis, pensións e casas de turismo rural tamén terán precios especiais. Para máis información, horarios e reservas das actividades, a organización pon a disposición o teléfono que están a ver na pantalla.